aparecen mil cousas, non? En época romana xa pasou cos campamentos dos lesionarios, dos corpos lesionarios que chegan ao noroeste, non? Aparecen as vilas, vilae en latín, entendidas como grandes mansións, fundamentalmente no campo, pero tamén na beira da costa, aquí na zona coruñesa hai varios exemplos. Aparecen pequenas aldeas, pequenos viqui ou que despois dá lugar a Vigos, en a toponiña. Aparecen o que Pere Losada, un investigador da Universidade de Vigo, chama aglomerados secundarios, que unha cousa a cabalo entre as cidades como Lugo e as pequenas vilas, as pequenas mansións. É dicir, o que se produce en época romana é unha diversificación, por lo tanto, da ocupación do territorio. A xente xa non só vive en castros, sino que vive en moitos outros modelos de hábitat, tamén en algúns castros. Coa chegada dos suevos, a arqueoloxía parece decirnos que este panorama non cambia, polo menos de entrada, polo menos no século V, cando se produce a chegada e o asentamento dos suevos, o panorama non cambia, non parece cambiar. Agora veremos exemplos. Porque Iracio, agora falaremos dele, que é un bispo de Chaves, que nos conta a historia que nos conta Iracio, é como se fora un periodista da época, un periodista, con perdón, porque ele era bispo de Chaves, pero non era periodista, e escribe, nos escribe unha historia relativamente detallada da chegada dos suevos e dos primeiros tempos do reino suevo, dos 70 e tantos que ele morre, evidentemente. Pero escribe desde o seu punto de vista. Cal é o seu punto de vista? O de un bispo plenamente romanizado que defende os intereses do imperio. Entón, claro, os suevos son malísimos, son bárbaros a tope, claro, porque ele está, cando hai parágrafos de Iracio que son moi divertidos, porque incluso lles axudica todo tipo de maldades diabólicas as peor que se poden pensar. Despois volveremos sobre este tema, pero que tanto a historia escrita como a de Iracio como a arqueoloxía nos documenta que no século V a xente sigue vivindo en castros, a xente sigue vivindo en grandes mansións rurais, grandes granxas. A xente sigue vivendo en cidades, porque en que as cidades teñen un declive, siguen existindo. Moitas delas se convirten, obviamente, en sedes episcopais, en cabezas da Igrexa Católica. Ali está Lugo, ali está Tui, ali está Elia Flavia, que son os exemplos, etc. Obviamente, hai un tipo de enclaves, un tipo de asentamentos que son novos e que son os que aquí chamamos enclaves religiosos, non? Porque aparecen as igrexas, aparecen os santuarios, os eremitorios, as igrexas, as basílicas, as pequenas basílicas rurais, que iso obviamente non o hai cando é o Imperio Romano. Porque o Imperio Romano, como digo, hasta despois de Constantino, realmente hasta despois de Teodosio, non adopta a religión cristiana. Entón, os lugares de habitación vinculados a enclaves religiosos aparecen a partir do século IV e V. Aparecen, portanto, en época suévica. Aparecen cando os suevos están no noroeste da península. Ben, estes mapas son un pouco para ilustrar o que estamos dicindo, o panorama do mundo galaico-romano xusto no momento antes da chegada dos suevos. Cando decimos chegada dos suevos, despois, un par de cocinada hai unha diapositiva sobre este tema, hai que ter en conta, temos que desbotar a idea moi peliculera dos suevos a cabalo matando xente, ou seja, dos bárbaros, a invasión dos bárbaros que aparecen na pintura decimonónica, que aparecen nas historias tradicionais de uns tíos a cabalo violando mulleres, matando bispos e saqueando sitios. Evidentemente, esa situación se deveu producir en algúns casos, a mulleres non poucos casos, pero noutros casos é simplemente a chegada dun pobo en marcha. Os pobos germánicos son pobos en marcha, pobos que se moven, con mulleres, con vellos e con nenos, co que isto quere dicir, e que non sempre veñen en ese plan, sino que simplemente o que buscan é asentarse en novos territorios. Parece que está comprobado que nesta parte do Imperio Romano, e concretamente na Galicia, os suevos se asentan mediante un pacto, mediante un foedus, que o
nome latino do pacto, fose tácito ou fose expreso, ou ben firmando un pacto, as autoridades, os, digamos, os xefes suélicos, cos mandatarios do imperio, do baixo imperio, do imperio que está morrendo, chegan a pactos, e, bueno, pues, vos ofrecemos que vos queredes nestas terras a cambio desto, a cambio de cartos, ou a cambio de transportación desas terras, ou o que seña. Poden ser pactos, como digo, tácitos, ou poden ser pactos expresos, ¿no? Pero esa situación se deu, e iso tamén nos conta, nos fala Idacio e Paulo Oloxio tamén, ¿no? E a propia arqueoloxía. Entón, o mundo romano que recibe os suevos, pois é o que vemos nestes mapas, ¿no? Siguen existindo as vías romanas, son as que vemos aí, no mapa da dereita, os enclaves que vemos no mapa de esquerdo, o mapa é antigo, non fan moito caso, pero bueno, pode dar unha idea que por todo o territorio de Galicia temos cidades, temos vilas, temos castros, temos outro tipo de asentamentos que están a chegada dos suevos e que en moitos casos, durante o século V, durante o século VI, que son os séculos que aquí existe o Reino Suevo, siguen existindo. Non desaparecen, porque obviamente os suevos, si chegan aquí, de algún sitio teñen que vivir, non son ovnis que vivan no aire, teñen que asentarse en algún sitio. Onde se asentan? Terán que asentarse maiormente nos sitios que xa estaban ocupados. En todo caso, non moi lonxe deles, non? Pois en todo caso, hai que ter en conta que non son para esta época, sino para todas, que o territorio é o que é. E as culturas, as civilizacións, como queiran chamar, que o termo podía prestarse a debate, depende moito dos recursos que ofrece o territorio. Entón, durante toda a historia, a xente busca asentarse cerca de vías de comunicación fáciles. Busca asentarse cerca de territorio, de terras fértiles, de terras onde se pode exercer o comercio, se poda cultivar a terra, que ao mesmo tempo, se hai gandería, haxa pastos e terreo para gandería, o territorio marca, por tanto os suevos non se iban vivir a Serra do Eixo, irían a vivir pois, ao Val do Xil, porque é realmente onde están os recursos. Isto, os matices que queiramos introducir. Este cadro vou saltar, porque é de Álvaro Rey del Resino, non quero fusilarlle o cadro, e encima na conferencia que vai antes que él, contar un cadro que é un libro del, do libro que él fala, no, que él fala tránsito do reino do Imperio Romano no mundo suevo, onde se ensinala eses xacementos, esa columna de xacementos, coas súas características e a súa ubicación cronológica, ¿no? Pero bueno, mellor é que o explique él, ainda que a mí me serve, a nós nos serve neste momento, para contextualizar e para simplificar o que estamos dicindo, que hai moitos asentamentos, hai varios tipos de asentamento de época romana que siguen existindo e reciben o aporte xermánico. Vamos dar un repaso ahora a estes distintos tipos de asentamentos a base de ver algúns exemplos, ou varios exemplos, de cada un deles, non? De cada un non, non de todos, non valía unha semana anteira, senón do que podamos meter nos cantos mínimos. E empezamos polas cidades. Xa decíamos que as cidades, por exemplo, obvio, na Galicia actual e clave na Galicia romana, é Lucus Augusti e Lugo, non? Si falamos do tránsito Imperio Romano-Reino Suevo, hai que ter moi en conta, quizá máis en conta que Lugo, a Braca Augusta, a Braga, o norte de Portugal, non? Pero bueno, nos interesa máis, por razóns obvias, o caso de Lugo e non o de Braga, porque nos interesa máis falar do que pasou co Reino Suevo na zona norte da Galicia que na zona sur, ¿no? Que hai diferentes matices. Entón, tomamos a Lucus Augusti como paradigma, como exemplo, ¿no? E o primeiro que hai que decir é que o Lugo que recibe as invasións bárbaras, que recibe os suevos, é o Lugo que ten a muralla. Dirán ustedes, que quere decir este homem? Quero decir que, como ven ese plano, non temos un marcador, pero verán que aquí hai unha liña distinta. Presuntamente, o ámbito do Lugo
romano desde o século I ao século III, a mitad do século III. Mentes que a muralla, se deixa moi clara, é o Lugo desde a mitad do século III hasta hoxe. Hai un cambio na cidade. Lugo é como se se movera. O casco histórico, perdón, o casco urbano, a trama urbana, é como se se movera. Entón, hai unhas zonas que quedan fora da primeira cidade, pero quedan dentro da segunda cidade, para entendernos, o de primeira e segunda cidade. E aquí ao revés, en que a primeira cidade era máis extensa que o que despois recorta. Ainda hoxe é o día que non sabemos, por menos eu confeso que non sei, por que se fai este retranqueo da cidade de Lugo aquí e este movimento, esta ampliación por este lado. Por que sabemos isto? Fundamentalmente por unha cousa, por varias, pero fundamentalmente por unha cousa. Porque dentro, fora da primeira cidade, do primeiro Lucus Augusti, están os cementerios de incineración, os cementerios de cremación, cementerios de cinzas. Mentras que fora da cidade, tanto romana, a segunda cidade, están os enterramentos de inhumación, os enterramentos, sin queimar os cadáveres. Como todos saben, os romanos tiñan prohibido enterrar e ter os cementerios dentro das cidades. Tiñan que estar fora dos muros urbanos, fora dos muros da cidade. E entón sabemos que se hai un cementerio, ali non chegaba o núcleo urbano, non chegaba a trama urbana. E iso nos permite saber, nos permite mover esa cidade desde o século I ao III ou desde o século III ao IV. Outras cuestións, outros temas que vemos aí marcados no plano, é a título informativo, pero o que nos interesa señalar é que Lugo, lonxe de entrar en declive, na época que diríamos que o Imperio Romano empeza a decaer, na época de declive do Imperio Romano, Lugo non parece de caer tanto. Por que? Porque incluso fan unha muralla descomunal que non teñen outras cidades romanas nesa época, na segunda mitad do século III. Moitas veces se en plan, como decía antes, peliculeiro, se fai o esquema de que os lucenses, subidos unha muralla, teñen que repeler o asedio dos suevos. Nada de eso está demostrado arqueolóxicamente. É máis, nas excavacións que se fixeron e que se fan en Lugo, non hai ningún nivel de incendio que corresponda á época da chegada dos suevos. Non hai un nivel que diga, aquí houve un asedio, aquí houve unha guerra tremendísima entre os galaicos romanos e os suevos, e os xermánicos que chegan de centro. Non o hai, non aparece. Eu sempre digo, e creo que é así, de momento, que a maior utilidade da muralla romana de Lugo foi coas guerras carlistas. Non foi para defenderse do que, en teoría, se construiu para defenderse dos povos bárbaros, das invasións bárbaras. Lugo se fortifica, como outras cidades do Imperio, porque hai noticia, o Imperio ten noticias, saben que nos condutos militares as noticias viaxan moi rapidamente, hai noticias de que os bárbaros están rompendo as fronteiras do Imperio. Entón, Roma fortifica varios núcleos, moitos núcleos neurálxicos do Imperio, entre eles Lugo, que é capital do convento xurídico, unha cidade importante, pensando que esas invasións bárbaras poden entrar no Imperio e hai que defender o Imperio desde puntos claves como Lugo. Pero a muralla de Lugo, a muralla romana de Lugo, nunca serviu para defenderse dos suevos. Non hai niveles de incendio e, como logo volveremos, os suevos se fan coa muralla de Lugo 55 anos despois, casi 50 e poucos anos despois de estar na Galaecia e entrando pola porta.